de Voz Natural no Facebook decidiron que o mellor vídeo foi o elaborado polo Colexio Pablo VI Fátima de Aruma. O premio ao mellor blog Voz Natura deste curso é para, atención, a Escola de Educación Infantil Barrio Novo de Pastoriza, Arteixo. O premio a mellor exposición que vai para o CPI de Panxón por estupenda mostra do seu traballo. O premio mellor proxecto infantil Vai para 3 escolas infantiles municipais e son as escolas de Arteixo, Ordes e Meixón Frío en Santiago. recibe o premio Provincia da Coruña o CIP Ramón Cabanillas de Santiago de Compostela. Recibe o premio de Lugo a comunidade educativa do Instituto Monte Castelo de Burela. Imos agora ata a cidade de Ourense, onde está o Colexio Salesianos María Auxiliadora. Para eles, o premio Provincia de Ourense. E recibe o premio Provincia de Pontevedra o IES da Illa de Arousa. Recibe o Gran Premio Galicia do curso 2013-2014 o Colexio Público Integrado de Panxón.